O tempo segue a correr, pero hai cousas que non cambian. A calidade e a distinción nos detalles permanece. Elixe entre a nosa ampla e exclusiva selección. As mellores marcas en reloxos e a xoia que buscas para sorprender está moi preto. O deseño e a garantía atoparalos en Ángel. A túa xoiería, reloxería de confianza. Pero, mentras estíamos vivos, podemos aportar... Os veciños de Chantada poderán acceder a partir de mañá martes 7 de abril o borrador do programa electoral de Iniciativa por Chantada, que comezará a ser difundido polos seus promotores. Ademais, poderán achegar as propostas que desexen para o programa a través do correo electrónico ou de calquera persoa activa neste grupo. Iniciativa por Chantada vende convocar unha nova asemblea aberta a todos os veciños. Será o venres día 10 ás 9 da tarde na Casa da Música, o grupo que pretende incentivar unha candidatura aberta a cidadá de cara aos vindeiros comicios locais levará adiante nesta xuntanza a elección da mesa da Asemblea. A orde do día tamén contempla a aprobación provisoria do borrador do programa e código ético coa incorporación das achegas que se presenten na propia Asemblea do venres. Doutra banda, está prevista a aprobación do regulamento para validar definitivamente un programa electoral e a elección de candidatos para confeccionar a candidatura. Será a través dunhas eleccións primarias abertas as que se poderá incorporar como interventor calquera persoa que se inscriba en Iniciativa por Chantada. Esta asemblea elixirase a Comisión Organizadora das Primarias. A inscripción de participantes pode facerse a través dunhas follas feitas para tal fin ou de xeito telemático a través do blog.